noutro laboratorio. Que tal o tema do programa proxecto? Viche desa solución que deixamos? Decidiche de rectificar algo? Podes facer unha mestura de todo? Home, claro que sí. A ver, o primeiro que dicimos aí é que esa é unha solución, vale, incompleta, pois faltaría, para que quedara ben o diseño, poñer todos os métodos que despois vamos a programar. Pero é unha solución, hai outras formas de facelo. Por exemplo, unha decisión que tomamos é que non sei se non aparece reflexado aí, vale, por eso é que quitamos parte da solución, pero a relación entre asignaturas e persoas faise a partir das persoas. As persoas teñen unha agregación de obxectos materia-grupo. Podíamos facer ao revés, que os grupos tuveran unha agregación de obxectos materia-grupos. Seguidesme. Vale, facémoslo así porque entendemos que os métodos que hai que facer requiren máis ben chegar ás materias-grupos a través das persoas que a través dos grupos. Podíanse manter a relación desde os dous puntos, non? Desde o lado de persoa e desde o lado de materia. Eso lévanos a ter información redundante, o cal é algo que non é desexable desde un punto de vista de programación en sí, porque pode nos levar a que no momento dado cambiemos nun sitio e non cambiemos no outro. Pode haber un problema de inconsistencia, non? Dicir, o alumno está matriculado en tal materia, pero despois da materia non vemos que está matriculado o alumno, non? Ben, iso pode pasar neste tipo de solucións onde optamos por facelo nun lado no outro, pero non nos dous. Así non pasa este problema, o que temos é un problema de eficiencia, non? Bueno, entón esas son algunhas... Esa é unha decisión en concreto, podíase facer de outra forma, pero bueno, pensamos que é mellor ter a relación de asignaturas do lado dos alumnos e tamén do lado dos profesores e dos grupos. O tema das interfaces, sobre todo as que son comparables, entendedelo ben así? Entendedes por que se poñe? Non? A medias? Pois para poder ordenar, hai un dos últimos comandos que vos pide, que é o ter a lista de profesores e de becarios ordenada por, penso que, tempo de carga docente que teña. Entonces, eses obxectos todos se poden manexar en base a esa interface. Pero como podes comparar en sí, porque implementas comparable, pero parametrizada por unha interfaz. É como comparar dúas interfaces que non teñen nada. Pero teñen os métodos. Hai un método que é getCargaDocente. Vale, entón Cando implementas compara tú, chamas a getCargaDocente dun ou doutro e xa determinas. Vale, algunha outra cousa? Bueno, pois, se despois ao terminar a clase queredes preguntarme algunha outra cousa sobre o programa proxecto, pois vémolo, vale. Bueno, vamos a empezar, vou cerrar a porta. Sabedes se vai a vir alguén máis? Non. Bueno. Bueno, pois sí. A ver. Bueno, vamos a ver o tema de xestión de excepcións, vale? Este tema do que trata é de un mecanismo que temos en Java para tratar casos excepcionais que se poden producir durante os programas. A todo momento, todo o que levades programando, tanto en C como en Java, partides de que podense producir unha serie de situacións e todas as tratades ao mesmo nivel. Funcionamento normal, non? Aínda que en algúns casos falábamos de errores, de avisos no programa proxecto, etc. As excepcións o que nos dan é outro mecanismo para separar o que se pode producir e distinguir o que pode ser nun programa aqueles casos que consideramos normais daqueles outros que consideramos excepcionais, vale? A idea é a de
pois temos un comportamento excepcional, entonces vamos a levar por aí. Por que necesitamos as excepcións? Bueno, as excepcións, como vos digo, en realidade non é que as necesitemos obligatoriamente, pero axúdanos a facer os programas dunha forma máis elegante, máis robusta, vale? E tamén nos van a dar unha axuda á programación, o que falo moitas veces de que o compilador nos axuda a topar errores que de outra forma teríamos que preocuparnos nós de buscalos, non? Ben, hasta agora, cando nun programa temos un error en tempo de execución, en inglés a palabra é runtime. Eu a veces insisto nesto que en Java é interpretado, non deberíamos falar de interpretación, senón de execución, senón de interpretación, pero a palabra en inglés fixadevos que é runtime, non é executio, vale? Entonces, en tempo de execución, cando estamos executando o noso programa, pois a veces podemos identificar situacións que leven ao programa a determinar de forma anómala, non? E a veces, incluso, nos programas que fixechedes no laboratorio, pasa isto, pois cando intentades ler nun ficheiro que non existe, pois que pasaba? Parabas o programa e salía unha serie de líneas indicando que se produxo errores nunha serie de clases, non? Ben, podemos evitar eso, que os nosos programas non terminen así? Pois sí, podemos evitalo coas excepcións. Bueno, eso termina así precisamente porque en Java, na API, nas librerías que temos de Java, pois xenéranse unha serie de excepcións. Java traballa con excepcións e por iso terminan así os programas, vale? Ben, vamos a ver un exemplo. Aquí temos un exemplo de un programa que é un cociente. Pide ao usuario que introduzca 2 números e despois intenta facer a división deses 2 números. Se introducimos 2 números e resulta que o divisor é 0, que é o que pasa? Pois vai nos a dar algo como o que está aí, non? Cando compilemos e o interpretemos con Eclipse, por exemplo. Vai nos a dar unha cousa que se chama arithmetic exception. Vale. Isto supón unha ruptura abrupta, unha terminación abrupta do programa. Os programas que fagamos non deberán nunca terminar desta forma. Vale. Hasta ahora non vos preocupaxedes deso, non? Bueno, agora é o momento, quizás, de empezar a preocuparvos de que o programa non termina así. Vos, cando utilizades aplicacións, ningunha termina así, non? A veces solía pasar máis do que pasa xa en Windows, pois o pantalla azul. Pois o que pasaba era un pouco que saltaba unha excepción e non se procesaba, vale? É un pouco diferente aquí porque normalmente os sistemas, as aplicacións en Windows programanse noutros linguaxes que non é Java. Java ten este mecanismo de xestión de excepcións e podemos facer os nosos programas para que nunca pase eso, vale? Para que nunca aparezca efecto pantalla azul. Pasou algo moi grave que o programador non tivo en conta e isto rompeu, vale? En calquera xeito, isto das excepcións aplicado ao que estades facendo non é que sexa estritamente necesario, vale? Non é a este nivel o que estamos programando, o que estades programando, aínda non é que sexan as excepcións para eso, vale? Vamos ver aquí exemplos, pero chámanse moitas veces exemplos de xoguete, porque realmente se poden resolver de outra forma, non? No caso concreto deste exercicio, pois a forma de resolverlo, para que non pasase esta terminación abrupta do programa, pois sería, poñemos un if, comprobamos se o divisor é igual a 0, se o divisor é igual a 0, decimos, pois mira, non se pode facer a división, non? E xa está. Vale, de todos os xeitos, pois, a modo de presentación do tema, vamos a ver exemplos máis así como estes, parecidos, que realmente se poden resolver de outra forma, pero tamén co propósito de presentar as excepcións, pois vamos a ir vendo, vale? Entonces, ter isto claro, non vos obsesionedes a hora de utilizar excepción sempre, senón, ao final da clase xa remarcarei, non? Cando necesitamos excepcións e cando podemos facer de outra forma, vale? Pero este é un exemplo concreto. Bueno, en sí as excepcións que son? Pois é un mecanismo
proporcionado por a linguaxe de programación, Java neste caso, para notificar e tratar errores que se producen cando estamos executando, interpretando os nosos programas, ¿no? Entonces, por un lado, trátase de notificar e por outro, de tratar, vale? Iremos vendo, irei insistindo moito nesta separación entre notificar e tratar. Normalmente, cando unha excepción se utiliza ben, a notificación prodúcese nun método dun obxecto, vale? E o tratamento faise nun método de outro obxecto distinto. Normalmente os dous métodos están relacionados, un método chama o outro, vale? Este método A chama este método B, no método B intenta facer unha serie de cousas, pero pasa algo excepcional, entonces o método B, en vez de darlle o resultado correcto, lanza unha excepción, o que en inglés se denomina throwing exception. Esa excepción vai chegar ao método A, ao método que chamou aquel, e o método A vai tratar esa excepción, vale? Entonces temos estes dous conceptos, lanzar excepcións e capturar ou manexar excepcións, o que en inglés se denomina catching ou handling of exceptions. Vale. Ese é o procedimento que tendes aí descrito na transparencia, que, bueno, nunha situación anómala, un método lanza unha excepción é un obxecto, vale, vai ser un obxecto dunha clase. Temos un montón de clases de excepción, e incluso nós podemos crear clases de excepción. Entonces, creas un obxecto e lanzas ese obxecto. Ese obxecto vai viaxando pola secuencia de métodos, isto verémoslo despois, en algún punto pódese capturar ese obxecto, pódese capturar esa excepción. Temos que ter un código para capturalo, vale? Cando se captura a excepción, pois pódense facer accións para tratar esa excepción, non? En caso de que non se capture, que é o que pasa no exemplo que poñíamos antes, no primeiro, o que pasa é que o programa termina e sale por pantalla pois unha serie de unhas informacións. Vale, eso é o que pasa. E, bueno, as excepcións o que nos permiten é facer os programas, darnos un novo mecanismo para facer programas e que os programas sexan máis robustos. Son máis robustos porque o tema este que vos digo sempre de desacoplamento e cohesión, tratamos cousas distintas en obxectos distintos. Entonces, o compilador xa nos dá axuda por se nos esquecemos de facer eses tratamentos, pois avísanos, oye, que se pode xerar esta excepción e non estás tratando, non? Ou, oye, que tes que tratar esta excepción obligatoriamente, vale? Entonces, eso xa nos axuda, e por outro lado, nós, cando diseñamos, podemos diseñar o programa separando cousas distintas en clases distintas, co cal nos axuda tamén a manexar o programa, vale? Bueno, vamos ver máis exemplos. Aquí temos o exemplo dun código, non está completo, pero, bueno, a parte importante está, donde se piden dous números, e despois, se un dos números é igual a 0, pois lanzas a excepción de que o divisor non pode ser 0, por tanto non se fai a división. Vale? É o exemplo que tiñamos antes, pero feito con excepcións. Aquí temos varias partes. Bueno, isto xa é un pouco anómalo no que vos decía antes. Lanzamos a excepción e no mismo método capturámola, vale? Non, nos casos onde vamos a utilizar ben as excepcións, lanzámolas nun método e capturámolas no outro. Vale? Pero aquí o que temos é isto, e fixadevos que temos un bloque de instruccións que está englobado dunha instrucción try, que ten unhas chaves e cerran esas chaves, vale? As excepcións só se poden capturar se temos este bloque try. E unha vez que cerramos o try, o que temos é un catch. Isto é un pouco parecido a un switch. Un switch, case, vale, con varios case. Porque viremos despois que, ademais dun catch, podemos ter varios catch, vale? Entonces, donde se están escoitando a ver se se producen excepcións? Pois no bloque ese, entre o try, entre as dúas chaves do try. Que excepcións se poden recoller? Aquelas excepcións que sean do tipo ou dun subtipo de clase que aparece indicado dentro do catch. Vale? Veremos que temos unha xerarquía de excepcións, pois unha das a nai de todas as excepcións, ou pai de todas as excepcións, é a clase exception. Por debaixo dela podemos ter outras, vale? Entonces, así o que estamos facendo realmente é capturando calquera excepción que se poida producir nese trozo de código.
E despois vedes que dentro das chaves do catch aparece unha instrucción. Bueno, esa é o que se executa cando se detecta a excepción. Vale. Este é un pequeno exemplo sen selo, non? A parte desto, que para capturar a excepción, temos unha instrucción que lanza unha excepción, que é a instrucción throw. Vale? Throw é un operador, igual que o máis, que o menos, pero bueno, tampouco é que sexe moi importante o tema de que sexe un operador, vale? O que fai é lanzar unha excepción, e ten que, como parámetro, o parámetro poderíase poñer entre paréntesis, realmente aquí na transparencia podería poñer aquí un paréntesis e pechalo aquí ao final, vale? Non se pon nunca, pero poderíase poñer. Pois o operador throw leva un parámetro, que ten que ser un obxecto da clase exception, ou dun obxecto dunha subclase. Xa saberedes que polo tema do polimorfismo, calquera obxecto dunha subclase pode utilizar como obxecto dunha superclase, vale? Entonces, o que hai que pasarlle un obxecto. Aquí o que facemos é crear un obxecto que é dunha clase que se chama excepción aritmética, aritmética exception, vale? Estáse creando realmente un obxecto anónimo, non? Porque non se lle dá ningún identificador dunha variable para ese obxecto. Poderíamoslo facer, vale? Poderíamos poñer antes if number igual a 2, if number 2 igual a 0, abrimos chaves, facemos arithmetic exception e igual a new arithmetic exception e despois throw e, vale? Pero normalmente ponse así porque é máis abreviado e non necesitamos ese identificador da variable. Unha vez que lanzamos a excepción, o que se vai producir neste caso, interrompe esa execución. O que ven a continuación non se sigue executando. Vale? Isto é moi importante nas excepcións. Cando se produce a excepción, interrúmpese o que se chama o fluxo de control. O fluxo de control é a secuencia de instruccións que se van executando. Pois normalmente en secuencia, cando temos un if, pois igual se executa unha instrucción ou outro, dependendo do resultado do if. Cando temos unha instrucción repetitiva, pois estáse repetindo, non? Pois ese é o fluxo de control, chamase control flow en inglés. E aquí nas excepcións o que pasa é que se interrompe ese fluxo de control. Cando se produce unha excepción, interrúmpese. E que se sigue executando? Bueno, pois o que pasa é que esa excepción se lanza e vai ir viaxando entre métodos, seguindo a secuencia de métodos. Neste caso, non viaxa nada porque, dicía, vai viaxando hasta que se captura. Neste caso, non viaxa nada, viaxa, así entendido, un pouco de método a método, non? Porque xa se captura aquí. Entonces, capturámoslo aí, e o que se executa a continuación é o código que ven dentro do bloque catch, donde está o código que se vai a procesar cando se detecta a excepción. Entonces, o que pasa neste exemplo en concreto, se nos introducimos dous enteiros, 3 e 0, como o número 2 vai ser 0, vaise lanzar a excepción. Arithmetic exception ten un constructor, ten varios constructores, non? Pero un constructor leva unha cadea de texto. Esa cadea de texto gárdase nunha variable que é a que se representa por pantalla cando invocamos o método getMessage dese obxecto excepción. Vale? Agora vos ensino algúns dos métodos que temos na clase exception. É un dos métodos, un método quizáis máis cómodo de utilizar, o mínimo, é sacar unha mensaxe. Vale, pois sacas así co método getMessage. Vedes isto, entendedelo máis ou menos, vale? Este é un exemplo de xoguete, chamase, en inglés falan de toy example, vale? Nós diríamos un exemplo tonto, non? Nunca fagades isto, pero é bastante representativo. Que faríamos cando teñen sentido as excepcións en este exemplo, por exemplo? Bueno, vamos a ver algo máis particular, pois algo así como o que temos aquí. Isto sí que podría terse algo de sentido. Temos un método principal donde se leen dous números e se fai nun bloque try catch
pois chámase a un método que se chama quotient, cociente, non? Debería ser. E nese método volvese a facer a mesma operación. Compróbase se o divisor é igual a 0, se é igual a 0, entonces lanzamos a excepción. E se non, facemos a división. E devolvenos o resultado normal como un enteiro. Vale? Entonces aquí xa temos un método que chama outro. Nese outro método podese producir unha excepción. E se se produce unha excepción, esa excepción vai viaxar do segundo método ao primeiro. Vale? O resultado é exactamente o mismo. Pero, por que isto ten sentido? Ademais de ser isto a idea en dous métodos distintos. Porque poderíamos ter outros métodos que chamasen ao mismo método quotient. Vale? É dicir, aquí temos un método A que chama a quotient. Isto pode lanzar unha excepción. Vale, vamos a poñer así, e que vai chamar aí. Pero tamén podemos ter outro método. Podemos ter moitos métodos que necesiten facer divisións. Vale, división é unha operación moi tonta, porque xa temos directamente, pero poderíamoslo ter. Entonces, se chamamos desde este outro método B, cando se produzca a excepción, chegaría aquí a B. E, sobre todo, isto ten máis sentido cando consideramos que, ao mellor, o que pode facer o método A cando recibe unha excepción é distinto do que pode facer o método B. Vale? O método A, se recibe esta excepción, ao mellor podelle pedir ao usuario que repita, que volva a introducir 2. E o método B, o que pode decir é, oye, darlle ao usuario unha resposta de, mira, non podo facer eso. Terminar. Que é o que pasa aí, non? Ben, entonces, este é o escenario, é moi básico, pero sería un escenario onde teria sentido utilizar excepcións. Porque, por un lado, detecta esa excepción, ten un código específico, e por outro, a acción que se fai unha vez detectada a excepción depende, varía do que queiramos, ou da natureza do noso problema, non? Entonces estamos, por un lado, desacoplando partes do programa que son distintas, pois póñense en sitios distintos, e por outro estamos cohesionando, non? Aquelo, pois a detección de errores do erro faise aquí, non se fai aquí e aquí, porque faise nun solo sitio. Vale, entonces temos estes dous conceptos. Ben, algunha pregunta? Vedes isto claro? Sí? Vale, pois seguimos avanzando. O resultado sería exactamente o mismo, pero claro, o contexto xa é moi distinto, Dades vos conta desto. Este é un contexto un pouco realista. Ahora podedes ir pensando, mellor tamén, no vosso programa ou proxecto, se ten sentido que fagades isto. Vale? Tendes, ao mellor xa plantexada unha solución para xenerar os avisos, non? Pero os avisos podense xenerar en distintos métodos onde se poden tratar. Podedes ir lanzando excepcións? Pode ser, non? Por exemplo, este aviso de o grupo non existe. Cando no main tendes que os piden engadir a un usuario a un grupo ou dar de alta a un usuario, pasan vos os datos do grupo e tal, e vos facedes unha chamada quizáis a outra clase, crear alumno, crear becario, crear profesor, e dadeslle os datos do grupo da materia que queredes. Pero non sabedes se ese grupo, esa materia existe, non? En alumno, cando vades a dar de alta ao alumno, tamén lle decides, crea, ao mellor, na solución que vos dábamos nós, un obxecto da clase materia grupo, con tal materia tal grupo. Nese momento tampouco sabedes se existe o grupo. Realmente, só cando se crea o obxecto materia grupo, vades a ver se existe ou non existe realmente. Vale? Entón, aí podedes lanzar unha excepción no caso de que non exista e ir trasladando esa excepción hasta o programa principal, onde podedes ter un bloque try catch, e se se produciu esa excepción, sacalo como un aviso. Vale, algo tan sinxelo como eso, xo poderíades plantexar, vale?
Vedes que é posible, máis ou menos. Obviamente pódese facer de outra forma, pódese facer sin utilizar excepcións, sacando un parámetro que sea un mensaxe de aviso, ou ter un booleano con mensaxe de aviso e un string con aviso, non? E vámoslo trasladando. Pero quizáis desta forma é máis doado, porque xa está na linguaxe, interrompimos a execución, non temos que poñer tantos if, then, non? Incluso pode ser máis doado. Bueno, quedamos esta transparencia un pouco a modo de resumen, situacións de excepción en Java, bueno, e introducindo cando vamos a utilizar excepcións normalmente, non? Pois temos dous casos. Un son excepcións que nos marcan errores dos cales non podemos recuperar o noso programa, vale? Trátanse da mesma forma, pero en base ao mecanismo de excepción, pero realmente non se pode facer moito, non? Non se pode facer nada. O único que podemos facer é rematar o programa dunha forma un pouco elegante, vale? Que tipos de errores son estes? Pois errores de hardware ou de sistema operativo, por exemplo, que a rede non este disponible. Ou non sei se vos pasou algunha vez que a mellor falla o ventilador e o procesador empeza a quentarse moito e empeza a pasar cousas raras, non? Pois eso pode pasar. Entonces os programas volvense loucos ou podrían terminar. Están feitos en Java con isto. Falas aí de fallos da máquina de execución, na máquina virtual Java, na JVM, vale? Java Virtual Machine. E despois temos outros errores que poden ver derivados dun comportamento incorrecto e que podemos introducir mecanismos nos programas para, en caso de que se produzcan, pois tratar de subsanalos. Vale? Normalmente falamos de estes tipos de errores son violacións nas precondicións. Non se pode introducir nunha conta unha cantidade negativa. Non se pode introducir como divisor un cero. Vale? Por exemplo, lle podemos dicir ao usuario introdúceme outro valor que isto non podo facer. Outro exemplo típico é cando intentamos acceder fora dos límites dun array. Un array ten un tamaño fixo, se intentamos ir fora, pois eso vai nos a saltar unha excepción e podémoslo detectar. Un mal casting tamén. Dicíamos que cando facemos os downcasting sempre se pode facer. En cambio, cando facíamos os upcastings, pois había casos nos que sí ou nos que non. Non sei se me estou... Penso que é ao revés, non? A ver, cando facíamos que temos un obxecto de tipo vehículo e intentamos convertilo en camión ou en coche, pois ao mellor non podemos facelo. Os downcasting son os que non podemos facer sempre. Os upcasting sí, non? Pois ao mellor se non temos cuidado de comprobar primeiro se se pode facer e intentamos facer, pois daríanos unha excepción, vale? Vamos a ver máis exemplos de código, porque estes xa son exemplos un pouco máis realistas. Por exemplo, isto foi algo que vos pasou nas prácticas de laboratorio. Trátase dunha excepción que se chama File Not Found Exception, vale? Aquí temos un programa onde se lle pide ao usuario que introduzca o nome dun ficheiro e despois intenta ler ese ficheiro. Ben, cando facíades isto, compilabades co Eclipse, acordadesvos de que tiñades que poñer unha arriba na declaración do método ao final throws exception. Bueno, eso ben derivado que se utilizan excepcións e do tipo particular de excepción, que é esta de File Not Found Exception, vale? Que veremos agora que esas estamos obligadas a tratalas, a darlle un tratamento. Bueno, pois o que pasa, aquí temos aí entre o try e o catch, pois unha serie de instruccións nas que se pode producir unha excepción, e se se produce se capturaría. Que excepción se pode producir? Pois que o ficheiro que intentamos ler con escáner, pois que non exista, nese caso non se pode ler, non? Ten sentido. Vale, pois aí a liña que está marcada en vermello, pois é o que indica que nese punto se pode lanzar unha excepción. Se se produce ese caso, vale, non ten sentido seguir facendo nada máis, non? Non se pode ler. Que ten sentido facer? Pois ao mellor sacaronme unha mensaxe avisando o usuario de que non se pode, que se produciu esa excepción e que non se pode ler. Vale? Eso consíguese así. Outra vez estamos nun caso un pouco
anómalo, porque a detección e a procesamento da excepción faise no mesmo método, ou non. Neste caso non, porque aquí non teño ningunha sentencia throws. Aquí non teño ningún if throws, non se lanza. Donde se está lanzando a excepción realmente? No constructor de scanner, porque realmente de file si podo crear un ficheiro que non exista, se o vou escribir, pero de scanner non podo crear un scanner sobre un obxecto de un ficheiro que non existe. Vale? Entonces, se vades á API de scanner, veredes que ten a indicación, ten a declaración, oye, que podo lanzar esta excepción. Vale? Na API de Java, na documentación que temos da API, utilízanse moitas excepcións. Quizáis estado de agora non lle prestachedes moita atención, non? Pero se vos fixades, hai moitas excepcións que se poden lanzar. Entonces este é un caso que sí ten sentido. Ademais, porque en función do noso programa podemos decidir ao mellor, pois o que decía antes, que é moi sinxelo, non? Pedirlle ao usuario que introduzca outro ficheiro ou terminar, ou facer outras cousas. Vale? Ademais, poderíamos evitar este caso nós de alguna forma con un if, como facíamos no caso if divisor igual a 0 non sigas. Home, sí que poderíamos, pois poderíamos ver se comprobar antes se no directorio no que estamos existe ese ficheiro, vale? Pero xa é máis difícil, xa hai que chamar a outros métodos, e por ese motivo, con este mecanismo é máis sinxelo, non? Deixar que se produzca, se produce, e despois capturámolo. Vale. Que se pasaría se non tuveramos este try catch? Que é o que pasa? Que pasaba no laboratorio? Sabedes? Interromperíase a execución e saliría un conxunto de liñas. Un conxunto de liñas con java.file, java.scanner, file not found exception, e despois a secuencia toda de métodos que se chamaron antes dese. Vale? Bueno, pois este é un exemplo concreto. E aquí neste código hai outras excepcións que se poderían producir. Vale? Ben, neste igual non exactamente. Vamos a pasar a outro exemplo. Estaba me colando un pouco. Neste código, que é moi semellante, non? Aquí o que facemos é pedir ao usuario, bueno, temos aí un scanner, system new scanner, system in, e pedimoslle ao usuario que introduzca un enteiro. E aí podese producir unha excepción. A alguén se lle ocurre que a excepción se pode producir aí? Que introduzca unha letra, por exemplo, non? Se se introduce unha letra, que é o que pasa? Pois é algo anómalo. Pois isto tamén está previsto dentro da programación en Java, co operador este, dentro dese método, scanner.nextInt, que salga unha excepción. A excepción é input mismatch exception, a excepción de equivocación na entrada, vale? Entonces, se temos este código, o usuario non introduce un enteiro, cortase a execución e pásase a executar o catch, porque estamos dentro dun bloque try catch. Se non tuviéramos o bloque try catch, o programa terminaría sacando unha mensaxe a traza que se produxo, non? Entonces, aquí, o método, o que se pasa unha vez que se detecta a excepción, que sácase unha mensaxe por pantalla e pídese ao usuario que intente de novo. E descartas a liña, vale? Descartas a liña que introduxo. Input next9 é para pasar á seguinte liña. E vedes que todo está dentro dun while, hai unha variable booleana, continue input, unha vez que ao principio está a true, e unha vez que introduce un número correcto, ponse a false, non? Entón, o que estamos facendo aquí é controlando a entrada do usuario, hasta que o usuario non introduce un enteiro válido, pois faise isto. Estáselle pedindo que continue. Vale? Entón, este é outro exemplo realista. Home, sí, porque non temos forma de saber de que tipo é o que nos vai a meter o usuario, por un lado, e por outra parte,
non se está lanzando a excepción con throw dentro do bloque try. Vale? A excepción lánzase desde o método nestInt. Vale? Outra vez, se vamos a API, a documentación de Java, veremos que aí o método nestInt ten declarado throws input mismatch exception. Vale? Bueno, algunha dúbida hasta aquí? ¿No? Parece por fácil isto, non? É fácil, vale? Non é complicado. Simplemente, despois, o de sempre. A teoría fácil, cando temos que diseñar algo e decidir se vamos a utilizar excepcións ou facelo de forma normal, aí xa é máis difícil tomar unha boa decisión, non? É un pouco arbitrario, vale? Depende moito do problema que teñamos que tratar. Para mí, esa é a clave. Bueno, xa estivemos vendo cousas, vamos a ver agora, con máis precisión, como declaramos e lanzamos excepcións. Despois veremos como as podemos capturar, vale? Ben, xa dixen que as excepcións son obxectos, vale? Entonces, cando vamos a lanzar unha excepción, o primeiro que haberá que facer é crear un obxecto. Creamos un obxecto normalmente de forma anónima, vale? As excepcións tamén convén declaralas. Convén declaralas nos métodos porque así, sobre todo cando vamos a facer métodos que forman parte dunha API que poden ser utilizadas noutras aplicacións. Porque así, outros programadores que van a utilizar estes métodos saben que excepcións se poden xenerar e cales non. Vale? Donde se fai a declaración? Pois na asignatura dos métodos como parte final. Pois podemos poñer public string ler línea not available network. Vale? Imaginar un método que ten que ler unha línea que está nun ficheiro remoto ou que se introduce de forma remota. Pois poderíamos ter unha excepción que chamamos not available network e que se lanzaría se se produce calquer error. Pois eso declarámoslo así, vale? Con throws. A partícula é throws. Levo o S porque enténdese que un método é unha terceira persoa do singular, vale? Throws. Pode lanzar un método máis dunha excepción? Sí, vale? Separaríanse con comas. Pois poñeríamos throws not available network, file not found, input min-max exception, etc. Vale? Todos os tipos de excepción que se poden producir. Home, lóxicamente, se poñemos exception, throws exception, xa engloba todos. Vale? Non teríamos que especificar cada un. Pero tampouco nos dá moita información. Decir que lance exception quere decir que pode lanzar calquera excepción, non? E o que queremos é, aquí, sobre todo, é dar información. É como se declaráramos todos os obxectos que vamos a ter no noso programa como object. Non? Normalmente declaramos string, array list, podemos declarar todo como object, vai funcionar ben, porque despois, durante o tempo de execución, utilízanse os tipos reais. Pero non sirve para detectar, para que o compilador detecte erros, non nos axuda, non? Entonces, por eso non o facemos. Aquí é o mismo, poderíamos declarar como exception, pero convén declarar os tipos concretos de excepción que se poden producir, vale? Entonces, isto, a declaración. Que máis podemos facer con a excepción? Lanzala. O que fixemos no primeiro exemplo, throw, new, o nome da clase, da excepción, e os parámetros que se requiran no constructor, vale? Normalmente é un string, pero podemos poñer máis parámetros con throw. Normalmente o throw non facemos, porque normalmente o que facemos é xestionar excepcións que se producen métodos que temos noutros obxectos, na API. Vale? Aínda que vos se facedes unha excepción do tipo esta asignatura non existe, not group exception ou not subject exception, pois teredes que lanzar throw new not subject exception. Vale? Ben. Xerarquía de excepcións. Que tipos de excepcións temos? Vale. Esta é a xerarquía de excepcións. Temos aí dúas caixas de texto con anotacións, pero agora fixémonos no diagrama UML, non? Temos a clase object, a clase throwable. É dicir, é unha clase, un obxecto anónimo, cousas que se poden lanzar, significa literalmente, non?
Non teñen, temos dous fillos, error e excepción. Error son aqueles errores dos sistemas, da máquina virtual Java, aqueles de que pois hai un error de rede ou que, bueno, incluso os errores de rede ao mellor se tratan por outro lado, non? Pero que a máquina virtual funciona ben, porque ao mellor o procesador se quentou moito, porque alguén lle dá unha patada ao ordenador, deixou de funcionar, non? Se alguén desenchufa o ordenador, creo que non dá ningún error, aínda que, porque faltaríalle corriente, non? Pero realmente sí que pode ter tempo a dar un error, porque desde que se desenchufa hasta que se termina de executar o procesador hai un tempo aí no que se poden facer cousas, vale? Normalmente o ideal sería, ao mellor, guardar o que estás facendo. Por exemplo, estás editando un documento en Word e que se guardase todo. A eso non dá tempo, non? Porque hai que acceder a disco duro e tal. Pero outras operacións de, ao mellor, sacar, bueno, pero sacar unha mensaxe por pantalla tampouco ten sentido, non? Porque vais a apagar a pantalla. Pero hai un tempo aí no que realmente sí se fan cousas. Ese error sí que se chega a capturar, aínda que non podamos velo, non nos dá tempo a velo, non? Se realmente se tuviéramos unha batería, se desenchufa, eso pasa nos portátiles, pero tampouco leva a que se produzca un error que teñamos que deter o programa, non? Normalmente podemos seguir traballando, vale? Bueno, por un lado temos eses errores que non vamos a utilizar moito. Fixadevos que aquí hai dúas caixas, vale? Na parte de error está dentro dunha caixa, pero que son clases de error son moi poucas. Despois temos por outro lado a clase exception, onde está a maioría de clases que temos no diagrama, pero que se dividen en dúas, nas dúas caixas. Unhas, runtime exception, excepcións durante o tempo de execución, que estas excepcións, xunto cas excepcións de tipo error, ou, perdón, as throwable de tipo error, chámanse excepcións non comprobadas, unchecked en inglés, vale? Non comprobadas polo compilador. É dicir, cando compilemos, o compilador non se preocupa destas excepcións. É problema noso se facemos un bloque try-catch para capturalas ou se as declaramos nos métodos que se poden producir. Vale? Eso, excepcións non declaradas, runtime exception. Despois temos outras excepcións de entrada e saída, input-output exception, excepción tipo class not found exception, status cast, e outras excepcións, agora vos amosarei máis, que sí están dentro dun bloque que se chaman excepcións comprobadas. É dicir, o compilador vai comprobar se no noso programa tratamos estas excepcións. E se non tratamos, danos un error, non nos deixa compilar. Vale? Como tratamos as excepcións? Ben, capturándoas nun cache ou dicindo que se poden producir, declarando as throws. Vale? Se volvemos ao que facíades nos programas, cando tratábamos con entrada e saída, poñíades throws. Vale? Estabades dándolle un tratamento ás excepcións, e o compilador deixaba vos seguir. Vale? Pois é por isto, porque era unha excepción input-output exception e o compilador nos obliga. Outras excepcións como división por cero ou index out of bounds exceptions, nos programas que fixechedes tamén se podían producir, traballachedes con arrays, non? Pero o compilador non nos obliga. Entonces, aí non vos fixachedes neso, non vos pasaba nada, non? Bueno, pois é por isto, porque son excepcións non comprobadas. Incluso hoxe, no primeiro exercicio, o tema de arithmetic exception, que puxemos un método quotient para facer a división, no método non lle puxemos a declaración throws arithmetic exception. Ora non vou, pero se vades, veredes que non está. Non fai falta poñelo porque non é unha excepción, é unha excepción de tipo runtime exception. Está por ali, arithmetic exception. Vale? Entonces, este é algo que tendes que saber, que hai excepcións comprobadas e excepcións non comprobadas. Vale? As comprobadas, o compilador oblíganos a darlle un tratamento. Ben, declarándoas simplemente, co cal decimos, oye, que aquí podese producirse esta excepción, é o que estamos facendo. Ou ben tratándoas, poñendo un catch,
captura esa excepción, tal. Vamos a ver un pouco a API de Java. E aquí teño a clase throwable, vale? Vedes que hereda de object, que implementa a interfaz serializable, eso no laboratorio igual vedes algo de serializable, e que as subclases coñecidas son error e exception, o que acabamos de ver nesta figura, non? Vale. Algúns métodos que temos aquí, bueno, temos os constructores, un constructor sin parámetros e un constructor cunha mensaxe, que normalmente é o que estamos utilizando. Ben, esta é na clase throwable, nós traballamos con exception, ilegal exception, pero o que fan esas clases, eses constructores, é chamar a super. Vale. E temos outros constructores aí, bueno, ahora non nos interesa. Temos o método getMessage, que nos devolve o string, un string con detalles do mensaje. E temos outros métodos como getStatTrace ou printStackTrace, que o que fan é imprimir o que vedes en Eclipse cando se producen errores. Que cando en Eclipse un programa executado se produce un error, que sale? Unha serie de liñas con nomes de clases e métodos, non? Paquete, subpaquete, clase, método, e a veces aparece exception, non? Acordades, vos tendes isto visualizado? Vale, pois iso é o resultado de chamar ao método sobre un obxecto throwable printStatTrace. Vale, tendes aquí este, que imprime... O que pasa que debería de ter como resultado un string. Bueno, igual é... Non sei se se pode facer directamente ou hai que facer pasarlle un obxecto print string, que pode ser system.in ou system.out, entonces se imprime, non? Pero ese método, se queredes, podedes facelo, vale? E temos a clase exception, que o primeiro que chama a atención é que fixadevos cantas subclases ten. Directas, vale? Hai unhas cuantas, non? Cando tendes que crear, cando vos plantexedes ao mellor crear unha excepción nos vosos programas, a non ser que sexa unha excepción específica, por exemplo, non existe o nome desta asignatura ou non existe o identificador deste grupo, plantexadevos que esa excepción probablemente xa este declarada, vale? Xa este declarada e definida. É algo que non tedes que facer nunca ou non debemos facer nunca como programadores, é intentar facer cousas que xa están feitas, vale? Porque vamos a facer... normalmente vamos a equivocar, vamos a facer mal, e por outro lado, porque vamos a facer algo que está feito, non? Mínimo esforzo, non reinventamos a roda. Este é un principio da enxeñería en xeral, vale? Non reinventar a roda, vale? Tendo sempre presente. Hasta ahora, o mellor trátase de que fagades cousas simplemente por practicar, porque saibades como funcionan internamente, pero a partir de agora que estades en segundo, pois terceiro ou cuarto, o tema é utilizar o que estea feito, non reinventar a roda, non facer exercicios simplemente por saber como se fan, vale? Estades nun punto xa que cambiamos o chip moito. Vale, biche de eso, entón. Entonces, aquí temos unha serie de clases, pero hai moitas máis, vale? Temos aí os dous cuadros de texto que di. O primeiro é que os errores de sistema son lanzados pola máquina virtual Java. Estes errores é raro que se produzcan, pero en caso de que se produzcan, pouco podemos facer, simplemente a mellor notificar ao usuario, vale? Normalmente son causas moi graves que levan a que o sistema se teña que apagar, ou a que non se poida facer. Imaginades, se tendes un programa que traballa en rede, tendes un cable de rede desenchufado, non tendes conexión de rede, pois o programa simplemente notifica. E por outro lado, as excepcións son causadas polo programa en certas circunstancias externas. Estes errores poden ser capturados e manoxados polo programa. Vale. Sobre excepcións excepcións comprobadas e non comprobadas. Realmente, cando falamos de comprobada, é que a comproba o compilador. E o compilador oblíganos. Por tanto, as excepcións comprobadas son as que nós temos, que ven
lanzar ou ben capturar. Vale? As comprobadas eran todas de exception, excepto runtime, e lanzanse normalmente, veñen a indicar situacións de error que non están controladas polo programador. Pois fallos no disco duro, no de rede, ao mellor o que víamos era o fallo no casting, non? Que non se podía facer o casting. Vale, cousas que normalmente nós non podemos controlar. O excepcións de entrada e saída en ficheiro, vale? O file not found exception, o que se produce un error. Pois, eso, normalmente, cando estamos programando, non podemos comprobar. En cambio, as excepcións non comprobadas, sobre todo as que heredan, centrándonos só nas que heredan de runtime exception, outros son errores, non? Excepcións non comprobadas. O que nos indican, o que representan son fallos normalmente de programación. Se nós cometemos, se pode producir unha excepción aritmética, normalmente é porque non puxemos un control para ver se se podía dividir por cero, ou se podía utilizar un número negativo. Normalmente son situacións que non se deberán producir, pero por fallos do programador, vale? Entonces, por ese motivo, isto é un pouco unha suposición miña, igual o sistema deixa a voluntad do programador que as queira comprobar ou non. Bueno, pódense producir, pódelas utilizar como mecanismo de programación, pero non me vou meter en si as procesas, si as lanzas ou si as capturas. Vale, esa é a idea. O que si nos axuda, o compilador, digo nos axuda porque nos obliga é que as excepcións comprobadas. Vale. Algúnas excepcións non comprobadas, que heredan de runtime exception, pois xa fomos vendo, null pointer exception, normalmente, bueno, non falamos de punteiros en Java, pero sí que sabemos que calquera referencia a un obxecto é un punteiro. Entón, se lle pasamos, isto en C, pois supoño que vos pasou moitas veces, non? Cando intentabas facer unha operación con un punteiro, ese punteiro apuntaba a null, ou apuntaba a unha zona de memoria que non tiña reservado, que pasaba? Se daba un error, non? Non sei ahora exactamente o que daba, pero parabas o programa. Como era? Un overflow error, non? Que se salía memory overflow, algo así. Eso era que se salía da zona de memoria que tiña asignado. Vale. Aquí isto está recollido como null pointer exception. Cando utilizamos un punteiro que non, perdón, un identificador dun obxecto que non lle asignamos a ningún obxecto real, e pasamos como parámetro, pois pódese producir isto. Vale. Se pensades neste tipo de excepción, realmente no programa que estades facendo podría pasar en moitos sitios, non? E tampouco ten sentido andar capturando, poñendo try catch por todos os sitios do vosso programa. Por eso o compilador non nos obliga tamén, non? Porque sería o mellor excesivo. Ahora, bendito isto, sí que convén que nos programas, no programa principal donde donde arranca a execución do voso programa e donde vai a terminar tamén, non? É moi interesante sempre poñer un bloque try catch que capture calquera excepción. Vale? Por qué? Porque así se produce calquera imprevisto que non teñades considerado no programa, podedes sempre salir dunha forma elegante. Digamos, pois sacades un mensaxe por pantalla, sentímolo moito, temos que pechar a aplicación porque se produce iso un erro. Non? É mellor eso que lle aparezca un listado de clases, paquetes clases en inglés, non? E que non sepa que é o que pasou. Vale? Pois isto, sobre todo, ao mellor, supoño que varios de vos faredes PFCs, igual o facedes en Java, pois é unha cousa que podedes facer sempre. Polo menos é unha salida máis elegante que ver simplemente, oye, que mira, tes algún error aquí que isto, mira que dá, que pasa, vale? Outro tema, outra suxerencia é que nunca poñades por cando depuredes programas, normalmente solemos utilizar moitos imprime por pantalla isto, non? Imprime por pantalla chegou aquí, imprime por pantalla, isto está ben. Pois non poñer frases
que poidan sonar graciosas ou que vos poidan distraer cando estades programando, como merda ou cousas así, cousas peores, porque despois un normalmente olvídase deso, o programa funciona ben, nunca pasa nada, pero despois efecto demo vai a probar alguén e sempre aparece esa mensaxe inoportuna, vale? Entonces, tende cuidado. Ao mellor hasta agora non programachedes moito, pero despois igual a vosa vida é estar todos os días programando e on derivan esas cousas, non? Fala o ordenador e tal. E, bueno, pode... Normalmente hai moita xente que cae neso e ao final pois hai consecuencias indeseadas, non? Ou inesperadas. Pensade eso, tamén, sobre todo, que on fai estas cousas, corrixe os errores e despois esquece de quitar as liñas, algunhas esquece. E queda por aí, con mala sorte de que alguén despois o vai a probar ou vai a executar e xusto, mellor pola lei de Murphy, vai aparecer iso. Vale, estas cousas pasaron sempre, pero tratar de non coller esa costumbre, sobre todo agora que estades empezando, e coller a costumbre boa, eso de sempre no programa principal, todo o código entre try, catch, exception. Sys.out.println, sentímolo moito, produciuse un erro. Acabouse, vale? Eso é moito mellor que o outro. Que se sabedes o que é. Bueno, sabedes o que é no Eclipse, non? Non sabedes o que é nunha aplicación de ventanas, ou aparecevos algunha vez nunha aplicación que utilizarades por aí que pasase algo como isto, que vos estou contando. A veces pasa, non? Sobre todo se un utiliza aplicacións que non son, digamos, que estén moi extendidas. Que a sensación que dá é moi mala, vamos. Vale? A típica pantalla azul de Windows, pois ese era un exemplo moi claro, vale? Pois unha null pointer exception, outra illegal argument exception, cando facemos unha chamada a un método e lle pasamos parámetros que non son os que se esperan. Entonces, isto vai nolo a detectar normalmente o compilador, pero se estamos con cuestións de tipos reales, tipos declarados, pois igual pode pasar este tipo de cousas, non? Illegal state exception. Bueno, esta quizá non teño moitos contidos para falar dela, porque que é o que significa o estado, non? Pero, bueno, é unha cousa que pode pasar. Index out of bounds e arithmetic exception. Por exemplo, facer unha raíz cuadrada dun número negativo non se pode, non? Ou sí, pode dar un número real, pero ao mellor, en principio, con números números naturales, non se pode facer. Entonces, se vamos a ver ese método, igual nos atopamos con que declare este tipo de excepción, vale? Bueno, pois xa vimos como se declaraban, como se lanzaban, como se capturan, vamos a ver máis sobre como se capturan, e vimos sobre agora que tipo de excepcións temos en Java, non? Comprobadas, non comprobadas, unhas requírenos que lancemos, que as procesemos, outras que non. Vale, agora, no vosso proxecto, unha das cousas que se queredes utilizar excepcións, unha das cousas que podedes facer é declarar novas excepcións, non? Como facemos? Pois, estender a clase exception, ou estender a clase runtime exception, vale, normal, no vosso caso sería estender a clase runtime exception, quizás. Ainda que se queredes que sexan excepcións declaradas, que o compilador vos axude a dicirvos pois telas que declarar ou telas que capturar, é mellor que eren de exception. E o que facedes é nada, poñer polo menos dous constructores, un que sexa un constructor sin parámetros, donde poñeríades unha mensaxe tipo desa excepción. Por exemplo, aquí teño unha excepción para indicar, imaginadevos que vos pediríamos que nos grupos non pode haber máis de... Un alumno non pode estar en máis de 40 asignaturas, non? Non pode ter máis de 40 asignaturas. Bueno, pois ese é o sentido desta excepción. Entonces, teríamos dous constructores, un sin parámetros, outro cun parámetro string, e poderíamos incluso ter un atributo dentro desta clase excepción que fose o número de asignaturas que quere ter, non? O encanto sobrepasa. Para iso o que convén é, pois seguindo os temas de encapsulación, o principio de encapsulación, definir ese atributo como privado, ter un constructor no que se poida pasar ese atributo a asignar, e
ter un método get para poder obter ese atributo, vale? Non convén ter un método set para poder modificar ese atributo. Desta forma sabemos que só se pode poñer o número de asignaturas darlle o valor cando se crea a excepción. Vale, estamos, por exemplo, fixando eso. Vale. Isto podedelo facer tamén con algunhas excepcións que poidades crear no vosso programa proxecto. Vedes a utilización de super, non? Entendedela. Realmente estamos chamando a super exception, que exception incluso chamará o super de throwable, porque en throwable tiñamos os dous constructores estos, sin string e con string. Vale. Ben. E vamos a ver máis de como se capturan as excepcións. Vale, o que decíamos é que as excepcións declaradas ou ben o tiñamos que capturar, o que se fai na figura aí que está etiquetada como A, nun bloque try catch. Eso que indica é que, bueno, supoñemos que no método P2 se pode xenerar unha excepción IOException. Realmente poderíase xenerar, ao mellor, outras excepcións. Pero o que estamos dicindo aí, en caso de que se xenere unha excepción IOException, pois captura, que é o que temos no catch, non? O catch, se vos fixades, é como unha chamada a un método, donde temos unha serie de parámetros, neste caso só é un parámetro, que é unha clase é un parámetro. Chamase isto parámetro da excepción, vale? O EX podemos darlle o nome que queiramos, é un identificador dun parámetro. Pode ser EX, excepción, o que nos queiramos, vale? Entonces, as excepcións declaradas, ou as capturamos, ou indicamos, ou pasamos delas e pasamos a bola para arriba, dicindo, oye, que podo lanzar esta excepción. No caso da figura B, que é o que pasa? Cando ao mellor en P2, se lanza a excepción IOException, neste método P1 non se procesa. E a excepción, como pasa automáticamente ao método que chamase a P1. Vale? Como é unha excepción declarada, temos que dicir polo menos que se pode lanzar. Que se pode throws IOException. Vale, aí tendes con P1 e con P2 todo indicado. Vale. Aquí temos un exemplo. Temos unha clase círculo que ten un radio e que temos un constructor donde lle pasamos unha variable real co radio do círculo, non? E despois temos dous constructores, un pasándolle o real, outro sin pasarlle. Bueno, non, temos só un constructor, perdón. Temos despois un método getRadio e un método setRadius. Realmente o constructor o que fai é chamar ao método setRadius, non? E vedes que está declarado throws ilegal argument exception. Vale, entonces xa sabemos que este método pode lanzar esta excepción. Estamos obligados a poñer eso, o throws, a declaralo. Eso tendo claro, vale? É unha runtime exception? Non. Ademais, se se fai aquí, se se pon aquí throws ilegal argument exception, por que non poñemos no constructor tamén? Circle with exception, tamén deberíamos poñer throws ilegal argument exception, vale? Pero como é unha excepción de runtime, non estamos obligados. Pero se se produce, vaise lanzar igual, vale? Isto é algo que tendes que... Unha cousa é o mecanismo de paso de excepcións dun método a outro, e outra é que estemos obligados ou que non. Vale, neste exemplo vese claro, non? O tema é que se nos pasan un radio que sexa negativo, pois lanzamos a excepción esa. Ilegal argument exception. O radio non pode ser negativo. Vale, se se produce isto e viñera do constructor, o que pasaría é que a excepción pasa ao constructor e do constructor pasa para arriba. Pasa para arriba, refírome a pasa ao método que chamase este constructor, vale? Bueno. Entonces, as excepcións, moitas veces, para o que os utilizamos é para comprobar
se os datos que pasamos, pois o que sería aquí control de precondicións. Se cumplen unha serie de precondicións, pois que o radio sexa negativo, ou a cantidade que vamos a ingresar nunha conta bancaria que sexa positiva tamén, ou que a nota dunha asignatura este entre 0 e 10, que é o caso que tendes que facer, etc. No? Bueno, isto é un exempleño pois moi parecido ao de antes, bueno, exactamente é igual ao de antes, no? Cantidade negativa. E aquí pois tendes unha transparencia donde vos di isto para que por o que se suelen utilizar as excepcións, controlar o cumprimento de precondicións. Vale. O que me gustaría é eso, que despois desta clase, pois se fixerades no programa proxecto, que ademais o van a valorar, ou valoramos, esta utilización de excepcións. Sempre con sentido, vale? Non é utilizar por utilizar, sino buscarlle aqueles casos onde vos poden servir realmente. Vamos a ver agora outras cuestións da captura de excepcións. Antes decíamos que o tema de capturar unha excepción era parecido, semellante a un switch. Penso que ali non se vía ben. Vese mellor aquí nesta transparencia, non? Cando temos un bloque try cun grupo de instruccións onde se pode producir excepcións, temos que tener en conta que se poden producir varias excepcións, non? E podemos ter varios catch. Entonces, podemos ter catch unha excepción 1, catch excepción 2, catch excepción n. Vale. Cal é o comportamento desto? Bueno, se nese bloque de instruccións se produce a excepción n, executarase o bloque de código que corresponda a catch excepción n. Se se produce a excepción 2, o bloque de código que corresponda a excepción 2. Vale, excepción 1, excepción 1. Vale, podemos poñer tantas como queiramos. Estas excepcións compróbanse por orden, vale? Nun switch case, cada case vai se comprobando por orden. Case 1, case 2, case 3, case A, case B, case C. Vale, aquí tamén. O que pasa que hai unha diferencia entre un switch case, bueno, a parte das obvias, e isto. A diferencia é que cando estamos con case só podemos poñer tipos primitivos e non podemos, normalmente pois poñemos 1, 2, 3. Aquí podemos poñer illegal argument exception, out of bounds exception, pero podemos tamén poñer exception. E se poñemos exception, representa calquera excepción, co cal se capturarían todas. Entonces tendes que ter moi en conta que cando poñades un try con varios catch, primeiro tendes que poñer as excepcións máis específicas, é que dicir, aquelas que estén máis abaixo no árbol de excepcións. E por último, as excepcións máis generais. Por último, podedes poñer, que é o que vos digo, que como boa práctica utilizar nos programas principales, try catch exception. Vale? Porque aí vamos capturar calquera excepción que se pode producir. Vale? Entonces, isto podes utilizar así, pero tendo en conta eso, que os catch se examinan en orden, polo tanto, se queremos darlle un procesamento distinto a unha excepción concreta a unha excepción xeral, pois temos que poñela antes. Vale, outra cousa que nos di aquí de transparencia é que cando temos un try catch, se dentro do try se produce unha excepción, párase, detense o fluxo de execución normal. Búscase un catch. Cando se encontra un catch, procesase o catch, e cando se termina de procesar o catch, onde sigue a execución? Pois na seguinte instrucción que siga o bloque try catch. Vale? É como se tuviéramos un break aí dentro dun case. Break, iríamos a seguinte instrucción. A non ser que teñamos unha instrucción tipo que normalmente poñemos, system.exit.0, que di que, oye, para o programa, olvídate de todo, termina, vale? Entonces, normalmente nos catch temos esta instrucción, a non ser que, bueno, tiñamos antes o exemplo do do while o número non sea un enteiro, non?
Pero moitas veces temos esta excepción, nese caso termina. Pero se non temos isto, despois de executar o catch, executarás a seguinte instrucción. Vale? Nesta diapositiva teño representado isto que vos decía, que normalmente as excepcións, pois cando os utilizamos con pouco sentido, prodúcense nun método e procesanse noutro método, que poden estar separados por unha ou varias chamadas, non? No caso anterior decía, na transparencia anterior decía, temos un try, prodúcese unha excepción, buscamos un catch. Vale? Que pasa se non encontramos ningún catch que procese esa excepción? Bueno, pois esa excepción lánzase, sigue o seu recorrido, sigue viaxando hasta o método que chamou a ese método. Se nese outro método tampouco se captura, sigue viaxando hasta o método que chamou a ese, vale? Aquí temos un método que invoca a outro, ese outro método invoca a outro, ese outro método invoca nunha sentencia statement 5, invoca un método 3, e no método 3 produces unha excepción. Vale? Temos aí abaixo unha representación da pila, onde vemos un pouco o que vai pasando na pila. Pois, cando o método principal se chama outro, pois gárdase unha información na pila sobre o método principal e sobre o método chamado, o método 1. Cando se chama o método 2, volves a gardar outra información. Cando se chama o método 3, volves a gardar outra información. A información que se garda é pois onde está a dirección de memoria, onde quedou ese programa, variables que se pasan. Bueno, facedesvos unha idea, non? A dirección de retorno, máis ou menos vais agardando esas cousas. Se no método 3 se produce unha excepción, primeiro vais ao método 2 e vese se no método 2 puxo algún catch que se ocupase desa excepción. Pode ser que sí, pode ser que a excepción fora a excepción 3, nese caso executaríase ese código e despois de executarse ese código do catch, iríase a statement 6, a instrucción 6. Pero se esa excepción non é de tipo excepción 3, que é o que pasa? Pois vaise ao método 1. No método 1 mírase se hai algún catch que calcule a excepción. Se a excepción é de tipo 2, procesase. Se non, volvemos ao método main. Se no método main que ten un catch a excepción 1, se a excepción é de tipo excepción 1, execútase as instruccións do process x1 e despois, unha vez que se executan todos, o statement 2. E sigue o programa, statement 2, o que veña por debaixo. Se non é de tipo exception 1, que pasa? O programa termina e danos un listado de clases, métodos e excepcións. Vale? Iso é o que pasa internamente. Vale? E isto vai pasar sempre independentemente de que as excepcións sean declaradas ou non declaradas, porque lembrados, as excepcións declaradas o que fan é que o compilador nos obliga a tratalas, vale? Simplemente eso. Unha cousa é moi importante ter en Java sempre a diferencia entre o que compila, que son tipos declarados, declaracións que nos obliga a facer o compilador, e que o que executa, que sempre é o real, vale? Ainda que non poñamos throws, as excepcións de runtime exception siguen esta ruta duns obxectos a outros, vale? Duns métodos a outros. Vale? Tendes isto presente. Se tende isto presente, enténdese ben. Se un non ten isto presente, pois empezan, pero non poño throws, como se traslada esta excepción se non estou poñendo throws? Non. Vale, é que non fai falta poñer throws, o sistema xa fai. Eso só é para o compilador, porque o compilador preocúpase dese tipo de excepcións, vale? Pero internamente funciona de outra forma. Vale, sempre ter presente eso, porque é moi indicativo. Outro tema, relanzar excepcións. Nós hasta agora estivemos vendo que nós temos un catch, capturase unha excepción, procésase, e unha vez que se procesa, a non ser que poñamos system.exit0, seguimos executando, vale? Ben, tamén podemos volver a lanzar a excepción. É dicir, nós procesámola, pero ahora quero que siga para arriba, siga a secuencia esta de métodos, para que a poida capturar outro método. Pois iso podemos facer o que temos aquí, no primeiro caso, no caso da esquerda, catch exception e x, e despois instruccións, e despois outra vez throw e x.
ou throw new unha excepción. Volvemos a crear outra excepción e lanzamos. Vale, isto non é máis que dentro dun bloque de instruccións podemos lanzar outra excepción ou a mesma. E aquí temos outro caso onde capturamos dous tipos de excepcións distintas. Nun caso só facemos instruccións e noutra volvemos a lanzar a excepción. Vale, isto pódese facer, relanzar excepcións. De acordo? É algo un pouco... Eu nunca o fixo, vale? Non creo que teñas que facer, pero bueno, pódese facer. E por último, acordadevos que no switch case tiñamos un caso que era default, verdad? Pois aquí tamén o temos. O que pasa é que se chama finally. Finalmente, plazo. Vale? É dicir, nun bloque try catch podemos ter unha sentencia adicional que é finally. Que indica finally? Pois o que indica finally é finalmente, pase o que pase, fai isto sempre. Vale? Son as instruccións que se van facer pase o que pase. Que é o que pode pasar? A ver, decidme, que pode pasar dentro dun bloque try catch? Poden pasar tres cousas. Unha, moi ben, que non haxa excepción. Faise finally. Dúas, a ver, que pode pasar nun... Que si que haxa, non? Que si que haxa excepción e que se capture. Bueno, pois vais a facer finally tamén, a non ser que teñamos un system.x0. E tres, que terceira cousa pode pasar nun bloque try catch? Que haxa excepción e non se capture. Vale, eso tamén pode pasar. Pois tamén se fai finally. E despois de facer finally, teño unha dúbida, necesito verlo en internet, vou deixar como exercicio. Despois de facer finally, que pasa? Síguese lanzando esa excepción para arriba ou síguese coas instruccións seguintes? Entendedes cal é a miña dúbida? Vale, pois mirade para a semana que ven, que isto debe estar en calquera libro. No final do tema de excepcións, trátase normalmente finally, ou mirádolo na web. E este caso particular, unha vez, vale, finally fago sempre, pero se se produce unha excepción e non se capturou, a excepción sigue o seu camiño hasta que se capture. Vale. Vale. Despois, nos dous primeiros casos, sabemos que se sigue executando as instruccións seguintes. Neste último caso, pois mirádeo, vale? Bueno, pois en canto a teoría de excepcións, isto é todo, en canto a como funciona. En canto a como temos que utilizalas, pois primeiro que hai que decir, cuidado co uso de excepcións. Non vos obsesionedes, vale? Non vexades agora a partir de ahora excepcións por todos lados. Os programas normalmente teñen un funcionamento correcto e as excepcións un funcionamento previsible e as excepcións son para situacións imprevistas, vale? Casos excepcionais. Por exemplo, nos cursos, nun curso, non? Pois vos podedes aprobar ou podedes suspender. Suspender non é un caso excepcional, perdón. Sacaron un sobresaliente a unha matrícula, tampouco, vale? Un caso excepcional podría ser o mellor que abandonedes a asignatura e que vos queredes dar de baixa da asignatura. Non. Vale, distinguir entre que é o funcionamento previsible e o funcionamento non previsible. Vale? E sempre tratar de telo. Ademais, aínda que non sexa unha razón de peso, para min non o é, pero tendes que saber que as excepcións supoñen un pouco máis de carga computacional, vale? Hai que normalmente crear obxectos, lanzalos, facer chamadas á pila, manexar a pila, tal, e tarda máis en executarse, teñe un pouco máis de carga, vale? Bueno, isto, como eu sempre digo, que para vos, a este nivel, o tema de eficiencia é o menos importante, vale? O importante é saber principios de programación vos. Bueno, entonces, cuidado, os problemas que temos, pero tamén temos beneficios. O beneficio ven derivado de que as excepcións permítenos separar o código de xestión de errores do código normal, vale?
E isto, de acordo aos principios da programación estruturada, despois da orientada a obxectos, temos aí eses dous principios de cohesión e desacoplamento, pois permítenos distinguir moi ben de que causas que poden producir errores e tratamentos que se podemos dar a eses errores, vale? Eu sempre insisto nesto, incluso cando facedes un if, then, tal, en facelo moi separado, porque así, unha mesma detección de unha excepción, podémosla tratar de forma distinta, vale? Pero, por outro lado, isto no if, then, digo, o que metades dentro do if, da condición, facedo como unha función, porque así se o tendes que comprobar en máis dun sitio, sempre poderes chamar esa función e facedes solo nun sitio, non? Solo nesa función. E, bueno, o then, normalmente, aí xa poñemos unha función que fai outra cousa, e que pode cambiar, non? Entonces, estes dos principios aquí vense claramente. E o tema de propoñer excepcións, pois obedece un pouco a isto, ben? Está todo ligado. Que as excepcións desacoplamos a detección do problema, a excepción do tratamento que lle damos a dito problema. Vale? E aí temos o método A, que chama o método B, no método B podese producir unha excepción, e no método A tratase. Vale? Ou que despois chegábamos a isto que decía ao principio da clase. Entón, para terminar, para rematar, reglas así, grandes reglas de uso de excepcións. Nunca usedes excepcións para control de fluxo ordinario, vale? Cousas previsibles que se poden producir. Utilizar runtime exceptions, é dicir, excepcións non comprobadas para excepcións que poden ver derivadas de errores de programación, vale? Cousas que a mellor deberíamos comprobar e que non estamos facendo. O tema é tamén non obligar ao programador, pensade isto nun contexto de que estades facendo un programa, non programas para usuarios finales, senón a mellor clases dunha API que van a utilizar outros programadores, vale? Estamos máis ben nese contexto. Entonces o tema é non obligar ese outro programador a que teña que controlar demasiadas cousas, senón solo as que consideramos importantes e que ao mellor as que sexan errores de programación, pois non obligarlle, non? Cando haxa dúbidas, pois é mellor utilizar o tipo non comprobado, o tipo que vai levar a que non sexa obligatorio pois procesar esas excepcións, vale? Repito, o contexto é máis que o de desenvolver unha aplicación para o usuario final, desenvolver unha API, un conxunto de operacións que poden utilizar outros programadores. Despois, non reinventar a roda. Isto é algo que xa vos decía antes. En calquera cuestión que vayades a facer, se existe unha clase que se ocupe, por exemplo, de manexar strings, non facer vos nunca unha clase para manexar strings. Se existe unha clase que é out of bounds exception ou arithmetic exception, non facer outra clase que sexa para errores de tipo aritmético, vale? Utilizamos esa está. E, por último, que nunha excepción que podemos incluir toda a información que queiramos. Podemos crear unha clase, se queramos nós, con toda a información, por exemplo, asignatura incorrecta ou materias excedidas. Podemos nos dar todas as variables que queramos. O único que temos que facer é declaralas todas ben, implementar a clase ben, e despois, cando chamemos ao constructor, pois pasarlle todos os parámetros, vale? Pero esa información, se despois outras clases, sobre todo cando estamos nun contexto dunha API, se lle pode ser interesante para procesar a excepción, pois poñela, vale? E, bueno, nada, terminamos con isto este tema, vale? Bueno. Tendes algunha pregunta máis así? Non? A ver, facemos o exercicio outro día, a ver que é importante deste tema, ou vedes, a ver, identificades as excepcións que se poden producir no proxecto que estades facendo. A ver, por aí. Sí, esa sí. Pero esas xa as tendes que manexar, eh? Os avisos. Vale. Tendes claro excepcións non declaradas, perdón, excepcións
non chequeadas, excepcións chequeadas, ou como digo tamén, non comprobadas ou comprobadas, non? A ver, tipos de excepción que mencionamos, subclases de exception, que non sean runtime, aí atrás, sabes algunha? A ver, decirme. Como? E o exception, vale. Aquí adiante, facemos un pouco de memoria que sempre nos queda algo. A ver, algunha excepción máis? A ver, mira. Ir pensando a vosa. File not found exception. Vale. Por aquí máis, ti. Dime. Arithmetic exception. A ver, algunha máis por aí? Como que non? A ver, toda a clase, algunha máis, agora é difícil, pero cando estamos nun array e nos pasamos dos elementos dun array, como era? Out of bounds, fora dos límites, out of bounds exception. Bueno, esas por lo menos deberás de las de controlar, ¿vale? Arithmetic exception, out of bounds, illegal argument exception, despois as outras, xa vedes que hai un montón delas, bueno, input-output exception, esa vale a ter que manexar, esa non conta dentro de puntos extras para tal, esa non conta, vale? Porque tendes que tratar con ela, e nada, saber que se poden declarar nos métodos, que se poden lanzar, normalmente nos lanzamos, vale, non sei que creamos nós, lanzámoslas normalmente acompañando da creación dun obxecto anónimo, e que as podemos capturar. Os temas de capturar, podemos capturar unha ou varias, vale? Sempre da máis particular a máis abstracta, que despois de capturalas se executa a instrucción seguinte, que temos a cláusula finally, e o próximo día espero que me aclaredes esa dúbida que teño respecto a finally, vale? Pois nada máis, rematamos a clase. E veña. A notificación prodúcese nun método dun obxecto, vale? E o tratamento faise nun método de outro obxecto distinto. Normalmente os dous métodos están relacionados, un método chama o outro, vale? Este método A chama este método B, no método B intenta facer unha serie de cousas, pero pasa algo excepcional, entonces o método B, en vez de darlle o resultado correcto, lanza unha excepción, o que en inglés se denomina throwing exception. Esa excepción vai chegar ao método A, ao método que chamou aquel, e o método A vai tratar esa excepción, vale? Entonces temos estes dous conceptos, lanzar excepcións e capturar ou manexar excepcións, o que en inglés se denomina catching ou handling of exceptions, vale? Ese é o procedimento que tendes aí descrito na transparencia, que, bueno, nunha situación anómala, un método lanza unha excepción. Unha excepción é un obxecto, vale? Vai ser un obxecto dunha clase. Temos un montón de clases de excepción, e incluso nós podemos crear clases de excepción. Entonces, creas un obxecto e lanzas ese obxecto. Ese obxecto vai viaxando pola secuencia de métodos, isto verémoslo despois, en algún punto pódese capturar ese obxecto, pódese capturar esa excepción. Temos que ter un código para capturalo, vale? Cando se captura a excepción, pois pódense facer accións para tratar esa excepción, non? En caso de que non se capture, que é o que pasa no exemplo que poñíamos antes, no primeiro, o que pasa é que o programa termina e sale por pantalla pois unha serie de unhas informacións. Vale, eso é o que pasa. E bueno, as excepcións o que nos permiten é facer os programas, darnos un novo mecanismo para facer programas e que os programas sexan máis robustos. Son máis robustos porque o tema este que vos digo sempre de desacoplamento e cohesión, tratamos cousas distintas en obxectos distintos. Entonces, o compilador xa nos dá axuda por se nos esquecemos de facer eses tratamentos, pois avísanos, oye, que se pode xerar esta excepción e non estás tratando, non? Ou, oye, que tes que tratar esta excepción obligatoriamente, vale? Entonces, eso xa nos axuda, e por outro lado, nós, cando diseñamos, podemos diseñar o programa separando cousas distintas en clases distintas, co cal nos axuda tamén a manexar o programa, vale? Bueno, vamos ver máis exemplos.
Aquí temos o exemplo dun código, non está completo. De outro laboratorio. Que tal o tema do programa proxecto? Viche desa solución que deixamos? Decidiche de rectificar algo? Podes facer unha mestura do todo? Home, claro que sí. A ver, o primeiro que dicimos aí é que esa é unha solución, vale, incompleta, pois faltaría, para que quedara ben o diseño, poñer todos os métodos que despois vamos a programar. Pero é unha solución, hai outras formas de facelo. Por exemplo, unha decisión que tomamos é que, ben, non sei se non aparece reflexado aí, vale, por eso é que quitamos parte da solución, pero a relación entre asignaturas e persoas faise a partir das persoas. As persoas teñen unha agregación de obxectos materia-grupo. Non, podíamos facer ao revés, que os grupos tuveran unha agregación de obxectos materia-grupos. Seguidesme. Vale, facémoslo así porque entendemos que os métodos que hai que facer requiren máis ben chegar ás materias grupos a través das persoas que a través dos grupos. Podíanse manter a relación desde os dous puntos, non? Desde o lado de persoa e desde o lado de materia. Eso lévanos a ter información redundante, o cal é algo que non é desexable desde un punto de vista de programación en sí, porque pode nos levar a que no momento dado cambiemos nun sitio e non cambiemos no outro. Pode haber un problema de inconsistencia, non? Decir, o alumno está matriculado en tal materia, pero despois da materia non vemos que está matriculado o alumno, non? Ben, iso pode pasar neste tipo de solucións, onde optamos por facelo nun lado no outro, pero non nos dous. Así non pasa este problema, o que temos é un problema de eficiencia, non? Bueno, entón, esas son algunhas... Esa é unha decisión en concreto, podíase facer de outra forma, pero, bueno, pensamos que é mellor ter a relación de asignaturas do lado dos alumnos e tamén do lado dos profesores e dos grupos. O tema das interfaces, sobre todo as que son comparables, entendedelo ben así. Entendedes por que se poñe? Non? A medias. Pois para poder ordenar, hai un dos últimos comandos que vos pide, que é o ter a lista de profesores e de becarios ordenada por, penso que, tempo de carga docente que teña. Entonces, eses obxectos todos se poden manexar en base a esa interface. Pero teñen os métodos. Hai un método que é getCargaDocente. Cando implementas compara tú, chamas a getCargaDocente dun ou doutro e xa determinas. Vale, algunha outra cousa. Bueno, pois, se despois ao terminar a clase queredes preguntarme algunha outra cousa sobre o programa proxecto, pois vémolo, vale. Bueno, vamos a empezar, vou cerrar a porta. Sabedes se vai a vir alguén máis? Non. Bueno. Pois sí. A ver. Bueno, vamos a ver o tema de xestión de excepcións, vale? Este tema do que trata é de un mecanismo que temos en Java para tratar casos excepcionais que se poden producir durante os programas. A todo momento, todo o que levades programando, tanto en C como en Java, partides de que podense producir unha serie de situacións e todas as tratades ao mesmo nivel. Funcionamento normal, non? Aínda que en algúns casos falábamos de errores, de avisos no programa proxecto, etc. As excepcións o que nos dan é outro mecanismo para separar o que se pode producir e distinguir o que pode ser nun programa, aqueles casos que consideramos normais
daqueles outros que consideramos excepcionais, vale? A idea é a de, pois temos un comportamento excepcional, entonces vamos a levar por aí. Por que necesitamos as excepcións? Bueno, as excepcións, como vos digo, en realidade non é que as necesitemos termina así. Vos, cando utilizades aplicacións, ningunha termina así, non? A veces solía pasar máis do que pasa xa en Windows, pois o pantalla azul. Pois o que pasaba era un pouco que saltaba unha excepción e non se procesaba, vale? É un pouco diferente aquí porque normalmente os sistemas, as aplicacións en Windows programanse noutros linguaxes que non é Java. Java ten este mecanismo de xestión de excepcións e hai, podemos programar, podemos facer os nosos programas para que nunca pase eso, vale? Para que nunca aparezca efecto pantalla azul. Pasou algo moi grave que o programador non tivo en conta, isto rompeu, vale? En calquera xeito, isto das excepcións aplicado ao que estades facendo non é que sexa estrictamente necesario, vale? Non é a este nivel o que estamos programando, o que estades programando, aínda non é que sexan as excepcións para eso, vale? Vamos ver aquí exemplos, pero chámanse moitas veces exemplos de xoguete, porque realmente se poden resolver de outra forma, non? No caso concreto deste exercicio, pois a forma de resolverlo, para que non pasase esta terminación abrupta do programa, pois sería, poñemos un if, comprobamos se o divisor é igual a 0, se o divisor é igual a 0, decimos, pois mira, non se pode facer a división, non? E xa está. Vale, de todos os xeitos, pois, a modo de presentación do tema, vamos a ver exemplos máis así como estes, parecidos, que realmente se poden resolver de outra forma, pero que pero tamén co propósito de presentar as excepcións, pois vamos a ir vendo, vale? Entonces, ter isto claro, non vos obsesionedes a hora de utilizar excepcións sempre, senón ao final da clase xa remarcarei, non? Cando necesitamos excepcións e cando podemos facer de outra forma, vale? Pero este é un exemplo concreto. Bueno, en sí as excepcións que son? Pois é un mecanismo proporcionado por a linguaxe de programación, Java neste caso, para notificar e tratar errores que se producen cando estamos executando, interpretando os nosos programas, non? Entonces, por un lado, trátase de notificar e por outro, de tratar, vale? Iremos vendo, irei insistindo moito nesta separación entre notificar e tratar. Normalmente, cando unha excepción se utiliza ben, obligatoriamente, pero axúdanos a facer os programas dunha forma máis elegante, máis robusta, vale? Tamén nos van a dar unha axuda á programación, o que falo moitas veces de que o compilador nos axuda a topar errores que de outra forma teríamos que preocuparnos nós de buscalos, non? Ben, hasta agora, cando nun programa temos un error en tempo de execución, en inglés a palabra é runtime. Eu a veces insisto nesto que en Java é interpretado, non deberíamos falar de interpretación, senón de execución, senón de interpretación, pero a palabra en inglés fixadevos que é runtime, non é executio, vale? Entonces, en tempo de execución, cando estamos executando o noso programa, pois a veces podemos identificar situacións que leven ao programa a determinar de forma anómala, non? E a veces, incluso, nos programas que fixechedes no laboratorio, pasa isto, pois, cando intentades ler nun ficheiro que non existe, pois, que pasaba? Parabas o programa e salía unha serie de líneas indicando que se produxo errores nunha serie de clases, non? Ben, podemos evitar eso, que os nosos programas non terminen así? Pois sí, podemos evitalo coas excepcións. Bueno, eso termina así precisamente porque en Java, na API, nas librerías que temos de Java, pois xenéranse unha serie de excepcións. Java traballa con excepcións e por iso terminan así os programas, vale? Ben, vamos a ver un exemplo. Aquí temos un exemplo de un programa que é un cociente. Pide ao usuario que introduzca 2 números e despois intenta facer a división deses 2 números. Se introducimos 2 números e resulta que o divisor é 0, que é o que pasa?
pois vai nos a dar algo como o que está aí, non? Cando compilemos e o interpretemos con a Eclipse, por exemplo. Vai nos a dar unha cousa que se chama arithmetic exception. Vale? Isto supón unha ruptura abrupta, unha terminación abrupta do programa. Os programas que fagamos non deberán nunca terminar desta forma. Vale? Hasta ahora non vos preocupaxedes de eso, non? Bueno, agora é o momento, quizás, de empezar a preocuparvos de que o programa non